O Río Natura Montbus remata este 2014 do mellor xeito posible. Derrotou a un dos grandes, o Barcelona, botando mando sinés de identidade deste equipo. Esforzo, coraxe, acerto e cunha afección entregada co seu equipo. Así celebraban todos a última sexta no Sar. O Obradoiro demostrou que na vida querer é poder. A receita, intensidade defensiva e efectividade en ataque. 12 triplas anotou onto Obradoiro. O Barça baixou os brazos. A caldeira do Sar acabou sendo unha festa. É moi boa maneira, e pechalo ano é unha gran maneira para nós. Gañarlle a un equipo do calado do Barcelona é increíble, non? E sumar unha vitória máis no noso camiño. Fixamos 7 tapos contra todo un equipo tan grande como son eles, ¿no? en todos os postos. A verdad que xogamos con moitísima enerxía, eso foi básico, moi básico. O acerto nos triples, sen dúbida, e Maxi estivo espectacular, moi ben. Todos arrimaron o ombreiro. Os secundarios tiveron un papel protagonista. Fran Cárdenas, base inicial, Pozas, Daniel Miller, Giannopoulos, Triguero... O Obradoiro mandou no primeiro cuarto e sostivose no segundo. Cando decaeu tralo descanso, cun parcial en contra 0-6, Moncho Fernández levantou uno. ¡Joder! ¡No sigáis tan dormidos, coño! ¡Vamos! ¡Vamos! O terceiro cuarto foi unha pelexa. O Obradoiro conseguiu igualar a 53, aínda que o Barcelona logrou ir con vantaxe de 4 o último período. Hemos salido muy motivados, con muchas ganas, a pegarnos, y pegándonos es como les hemos ganado. Os santiagueses deron o golpe definitivo nos últimos 10 minutos liderados por Maxi Kliber, que apenas xogara 6 no primeiro tempo cando se cargou de faltas. Alcanzou os 23 puntos e a defensa tamén estivo á altura. Mención especial para Miller. O Barcelona só puido facer 10 puntos no período final. Hemos dejado al Barça 7 puntos y hemos jugado muy bien adelante y una victoria muy, muy merecida. Apareceu Corbacho coa súa tripla xusto a tempo para sentenciar. En a última xogada do partido, cunha vantaxe insalvable, os de Moncho seguían pelexando. Foi así como lle gañaron o Barcelona. O partido soberbio que asinou Maxi Kliber. En defensa... E sobre todo en ataque, os hermanos notou 23 puntos, con 4 de 4 en triplas e tamén cun 100% de acertos en tiros libres. O seu último cuarto foi para enmarcar. Neses 10 minutos finais anotou 16 puntos, acabando coas ilusións do Barça. Kliber comparte o mérito co resto do equipo e di que loitaron con moito corazón. Definitely the hard fight from everybody, from the whole team. We fought until the end, and you could see it by the last bucket on the rebounding. Everybody was fighting, so they can't get the ball, and I think that's why we won the game today. Nos hizo mucho daño en el tramo final. Tuvo toda la creación del juego, y bueno, él fue el factor desequilibrante del partido, sin duda. Vaya a tener mejores partidos y partidos peores, ¿no? Pero es lógico en un rapaz nuevo que está a medrar aquí a nuestro lado. Pues así estuvo espectacular, pues genial, o que nunca cambia. En Maxi o seu traballo e o seu compromiso. Un xogador moi traballador, moi comprometido. E bueno, pois unhas veces as cousas son lle mellor que outras, claro. Moncho Fernández gañou a partida táctica a Xavi Pascual. Os dous adestradores conversaban antes do partido, pero sen desvelar as súas cartas. Moncho transformouse. Pedíalles aos seus xogadores. No outro lado, Xavi Pascual mostrábase algo máis comedido. No último cuarto, Moncho desatouse. Desfrutou como a un aficionado máis. O Río Natura Montbus tomaba as rendas do partido e a faciana de Xavi Pascual ia tornando en rostro serio. Con sumada derrota, o adestrador do Barça non buscou justificacións. No hai excusas de ningún tipo en este sentido. No podo achacarlo a nada del pasado, sino por un lado al buen hacer de Obradoiro, que interpretou bien su camino para la victoria.